Dentro das actividades que realiza a Asociación Cultural e Gastronómica Botón de Áncora, unha das máis importantes ten lugar no Nadal. A asociación organiza a súa gala benéfica Fai realidade a súa ilusión, co obxectivo de recadar xoguetes pros nenos e nenas máis pequenos da vila. Dita gala tivo lugar esta fin de semana cunha gran acollida. En total foron 22 os artistas que pasaron polo escenario do Praninfo do Instituto Illa de Tambo, pero o goce dun gran número de asistentes que non se quixeron perder o espectáculo. A gala estivo presentada por Fernando Martínez Sena, Nerea Pavón e Candea Santiago, que se encargaron de dirixir un evento polo que pasaron artistas coñecidos na zona como José Cerviño, Tonio Gaiteiro Moderno ou Luis Moreta. Os espectáculos incluían todo tipo de artes, como música, humor e baile. A gala é o broche final á cuarta campaña de recollida de bonecos que comezou a asociación hai unhas semanas. Os visitantes entraron de balde ao espectáculo pero tiñan que aportar unha doazón ou un xoguete. Os cartos recadados serán empregados para mercar xoguetes que xunto cos doados na gala ou anteriormente serán repartidos entre os nenos e nenas máis necesitados de Marín durante o Día de Reis.